Bos días. Seguimos pois cas roldas de prensa, neste caso pois das festas do Apóstolo, e neste caso pois tócalle o turno o Trazfest, non? É a denominación por así decirlo, deste clásico festival, neste caso que organiza a Voz de Galicia, que nos últimos anos pois é un fixo pois dentro do noso programa, non? Pois unha das principales características que ten neste caso este evento é a súa capacidade de ser distinto cada ano, e lamentablemente pois este 2020 pois terá que ser ainda máis distinto que nunca, e xa non vamos a nombrar o porqué, non vale a pena, non? De todos os xeitos non cabe dúbida pois que o Trazfest pois este ano vai a seguir ca mesma calidade, con unha chea de propostas, eso o temos pois garantido. O único que o distinto formato vai a cambiar, tamén van a cambiar os espazos, que vai ser neste caso pois no Parque do Naval e na Praza da Quintana, aínda que tamén haberá por distintas rúas da cidade. E de todo isto, pois, máis que nada, pois, un pouco, pois, eu dar paso, pois, a miña dereita, pois, está o director da GADI, Jacobo Sutil, que cederei a palabra, que tamén, pois, está colaborando, neste caso, co Concello e coa programación do festival. Falará tamén, neste caso, Sabela, unha das protagonistas principais, neste caso, do Trazfest. Pechará Víctor, pois, que nos fará da toda a generalidade pois do programa, non? Sen máis, pois lle paso neste caso pois a palabra pois a Jacob. Bueno, moitas grazas, moi bons días a todos. Para mí, que sempre digo que é un placer participar en calquer acto de presentación de actividade cultural nestes tempos con maior motivo, e sempre comezo pois primeiro dándolle os parabéns e as grazas ás entidades organizadoras, neste caso o Concello de Santiago e a Voz de Galicia, as entidades promotoras, por a súa valentía de poñerse a fronte duns proxectos culturais moi necesarios, como vivimos nos tempos no que estábamos confinados, e que a cultura demostrou o seu compromiso, facéndonos pasar eses malos momentos dunha forma mellor. Pois agora é o momento tamén de que entre todos, administracións, público, e o público lles devolvamos un pouco de todo o que nos deron, e neste sentido sí que é moi importante a organización de eventos culturais, e como decía o concelleiro, sí é verdade que os eventos non poden ser como estábamos acostumados a todo agora, pero neste caso, nos eventos culturais que se están a organizar en Galicia, están facéndose con todos seguindo todos os protocolos sanitarios, porque é moi importante que a xente acuda aos espectáculos, aos eventos culturais, pero é máis importante todavía que teñan a sensación de seguridade, que poidan acudir sabendo que non hai risco de contagio e sabendo que van pasar un bo momento, pero un bo momento en seguridade. Por todo isto, quero, como digo, darlle os parabéns aos promotores, pero tamén, por suposto, ás entidades organizadoras, tanto Nordesía como a Central Folke, polo seu traballo de organización dun evento que se cumple o segundo ano, o Trazfest. Nacera o ano pasado, dándolle dentro das festas de Santiago unha especial importancia a toda a parte da nosa música tradicional e a nosa música folk, e é verdade que este ano volve sorprendernos, incluso dentro desta situación, con un cartel adaptado, con máis espazos libres, con menos aforos, pero con unha calidade artística que é comparable ao do ano pasado, da que aquí temos unha moi boa mostra coa representante de Tansugueiras. Por iso, pola miña parte, desde a Xunta de Galicia, decir que apoiamos e seguiremos apoiando todas estas iniciativas no espírito de colaboración interadministrativa e de apoio ao sector cultural, e desexar e animar a todos os composteláns e os que nos visiten que acudan tanto a este festival como ao resto das festas do Apóstolo. Ben, moitas grazas. Insistir na importancia de que as institucións en momentos como os que estamos a vivir pois adopten as medidas oportunas para que faciliten o desenvolvemento de actividades de todo tipo, porque en definitiva tanto as empresas como os artistas como o público van a ser beneficiados últimos destas iniciativas. Sabemos e somos conscientes, os que traballamos en produción e na organización de eventos, das dificultades moitas veces
xeneradoras de tensións e de momentos difíciles, pero sabemos tamén que existe unha magnífica vontade por todas as partes para superar os problemas. Neste contexto, como decía, é onde se vai a asentar esta segunda edición do Tradfest, que, como xa se dixo, será unha edición que, por unha banda, plantexa a continuidade sobre os elementos centrais que o viron nacer, herdeiro da Mostra Folk, que durante 7 anos tamén estivo presente, promovido pola Voz de Galicia, e gracias a ese compromiso mantemos esta continuidade e iniciamos un novo ciclo ano pasado. Este ano, como decía, temos que reestructurar de alguma maneira, a oferta para, sin condicionar a relación co público, sin condicionar e sin limitar a participación de artistas, que, como dixen, é algo tamén moi importante nestes momentos, poidamos ofrecer o millor de que neste momento atopamos nas diferentes expresións e nas diferentes linguaxes que compoñen aquela música que se basa nun legado, pero que se ofrece, digamos, nun contexto de modernidade e nun contexto de contemporaneidade. Nese sentido, explicar brevemente, sucintamente, que o Tradfest se vai estruturar en torno a 4 grandes áreas, que son a Praza da Quintana, que son as rúas da cidade, que son o Parque de Bonaval e tamén en relación co patrimonio histórico, é dicir, a Igrexa de Bonaval. En cada un destes espazos haberá unha programación diseñada e adaptada a cada un destes espazos onde ofreceremos novidades importantes, é dicir, proxectos que se presentan prácticamente en exclusiva neste Tradfest, proxectos novos, proxectos que beben da vanguarda, que beben da tradición, obradoiros, momentos absolutamente en acústico para poder entender e conectar, é dicir, con algunhas sonoridades tanto ancestrais como contemporáneas. Polo tanto, é dicir, desde Nordesía Producións e desde a Central Folk, o que queremos facer é un convite, é dicir, a toda a poboación que teña unha reserva previamente, primeiro a utilizar as reservas de forma absolutamente responsable e consciente de que haberá moita xente que lle apetece asistir e que moitas veces non o consigue por non ter unha reserva de alguén que reservou e que finalmente non vai asistir. Por tanto, é dicir, este chamamento que creo que xa está lanzado tamén desde o Concello, é dicir, é para nós un elemento fundamental porque son moitas horas, moito tempo e moitos recursos que están investidos aí para que a xente poida disfrutar. Por tanto, creo que hai opcións para todos os gustos, opcións para todos os públicos, valga a redundancia, obradoiros, concertos, pasarrúas e concertos de alguma maneira que se desenvolven nun contexto especial como da Praza da Quintana, coa banda de música o propio 26 pola mañán, con Suso Bamonde no espectáculo de tradición. E pola noite, como logo xa Sabela tamén nos recordará, é dicir, temos tamén a presentación de 2 magníficos proxectos dunha banda local que está en vías de gravar o seu primeiro disco, que son Ailá, e das magníficas Tanxugueiras que xa co seu terceiro traballo tuveron a ben concedernos este privilexio de que se presente na Praza da Quintana no marco do Tradfest. En Bonaval, como vos dixen, e xa remato, é dicir, moitos artistas importantes, destacar a presencia de Anxo Lorenzo como fruto dunha colaboración, é dicir, con Agadic e coa Xunta de Galicia, pero tamén de artistas como Laura Lamontañe, Candorca, Baraúnda, Celtia Irevire, Porcoteixos, Abraham Cupeiro. Seguro que se me queda algún, pero na información que tedes xa o encontraredes. Nada máis. Grazas de novo e paso a palabra a Sabela de Tanxugueiras para que nos conte as novidades respecto deste maravilloso disco que nos ides a presentar. Gracias, Víctor, en Compostela. Por esas palabras. Bueno, en primeiro lugar, dar as gracias ao Concello de Santiago, máis a organización do Tradfest por contar con nós, posto que para nós Santiago, aínda que nós somos de Teo, é a nosa segunda casa. Aquí é onde nos viron medrar, na Casa das Crechas, e estamos moi contentas, non? E ademais, pois, sabemos o que sufre o mundo da cultura en estes momentos tan difíciles e que se crean estes espazos, e ademais, para a música tradicional, pois para nós é superimportante. Vai ser o primer concerto que imos a facer. Bueno, temos unha colaboración con Rodrigo Cuevas no Castelo de Soutomaior, pero este vai a ser o primeiro despois de tanto tempo sin subir aos escenarios, e fainos moitísima ilusión
que sexa aquí, non? Tanxugueiras somos un grupo que intentamos loitar pola música tradicional, que intentamos defendela e darlle o noso toque tamén para que en algún momento pues, quede ese legado de decir, pois aquí estuveron as Tanxugueiras e deixaron isto, non? Estamos moi contentas de poder encher a Quintana dentro que solamente hai poucas plazas por culpa do que estamos vivindo, aínda que xa enchimos aquí en Santiago, que somos moi queridas a Capitol, estamos totalmente agradecidas a toda esa xente que en 2 horas agotou totalmente as entradas. Para nós é un orgullo facer música tradicional e defender a nosa cultura, porque ao final non deixa de ser cultura viva e nós así queremos transmitir a historia que queda viva de toda esa xente que non está ou que está pero non está para contala. Entón, temos un novo disco que se chama Contrapunto. Contrapunto é a vida en sí, mostra a parte boa e a parte mala que é tan necesaria, e despois tamén demostra o empoderamento da muller dentro de que Galicia é un país matriarcal e intentamos pois demostralo aí. Esperamos que a xente estea contenta, que o Concello e a organización estea contentos de nos darémoslo todo no escenario. O día 26 estaremos acompañadas dun grupazo e amigos que hai lá e moitísimas gracias, volvo a repetir, ao Concello e á organización e vémonos o día 26. Moi ben. Non hai preguntas? Listo. Moitas gracias. Sí. Todo claro.